represento aos monitores. Como moi ben todos sabedes, esta asociación sin ánimo de lucro, os monitores imparten as clases de forma completamente gratuita, de xeito altruista, simplemente polo xeito de querer facelo. Entón, a nós, sempre, todos os anos, gustanos darles ao rematar o curso, primeiro, un aplauso moi forte e moitas grazas. Despois, basicamente, un agasallo. Entón, facendo en orden de como son as diferentes actividades, os luns temos acordeón de 6 a 7:30. Tito, por favor, sube ao escenario. Tamén temos a clase de informática, en la que este ano tive por poucas clases por cosas que non me den o caso. Ao final, bueno, para mí, non me para mí mesma. En este caso, agradecer ao Centro Cívico de Irís porque nos cede de maneira gratuita a aulas de MIS para dar as clases de informática. Os martes temos teatro con Jesús, que non sei onde está. Os mércores temos baile con Rosa, que non está, que tivo que marchar, que tiña un asunto familiar, co cal despois a da lei. Pandereta con Loreto. Os xoves, os xoves patronaje con Pilar. Os venres son bastante completos, primeiro de 5 a 7 guitarras, me autorregalo a mí mesmo anterior, vale, un teño 2. Bandurria con Chus, non sei onde está Chus. Despois tamén coro e rondalla con Raúl. Entón, nada, que dicía, darles as gracias, sobre todo este ano en particular, a Chus, porque animouse aí a última hora para dar bandurria e linguaxe musical, que de verdade que tamén das dúas, verdad? Simultaneamente, animouse tamén a participar. Xa levan varios anos con nós, dando o reto, que empezou este ano, e agora, cuando se que tú estaba na asociación, entón, agradecese moito a labor que fan. E o que dimos todos os anos, se algún de vos de forma desinteresada, porque sabe algo, apetece animarse a ser monitor da entidade, todo é encaixar os horarios, nos estamos encantados de recibirvos gratis, recibirvos cos votos abertos.
Que vos animedes a anotarvos a máis actividades a favor de traductora. Se acabou a batería. Nada, lo único que sí me gustaría es daros las gracias en primer lugar y en segundo lugar deciros que podéis venir cualquier actividad sin dudarlo ni un instante. Lo único que puede pasar es que lo paséis bien, ¿vale? A parte de comentarios recordatorios variados e a última actuación, quero agradecer a nosas presentadoras. Por favor, podedes levantar